establecemento de servizos ou a realización de obras municipais. Ben, o Boletín Oficial da Provincia de 23 de maio publica o decreto da Alcaldía de Vimianzo de 11 de maio polo que se declara de utilidade pública o castelo e o edificio contiguo, di a fin de dedicalos a casa consistorial, a construción dun mercado público, matadoiro municipal e lavadeiro para os veciños desta parroquia. De acordo con ese Real Decreto de Obras e Servizos Municipais de 1924, a publicación deste decreto, desta declaración de utilidade pública, supón tamén a declaración de necesidade de ocupación do castelo. Pero o castelo aínda non se pode ocupar. A diferencia do que acontece agora coa lei do 54, co procedimento de expropiación urxente, que se pode proceder a ocupación antes de pagar o xustiprezo, aquí non. O momento era moito máis garantista. O Concello non podía ocupar o castelo, por tanto, adquirir a titularidade do castelo, en tanto non pagase o xustiprezo. E para pagar o xustiprezo, o procedimento que é similar ao vixente neste momento é o Concello fai primeiro unha variación, unha folla de aprecio. Se esa variación que fai o Concello é, digamos, afectada polos propietarios, pois asíguense correspondente acordo de que podese ocupar o ben. Se non é así, ábrese un período para que en 15 días os propietarios podan formular outra folla de aprezo e impugnar esta, e en todo caso, diante da falta de acordo, o Concello pode consignar na Caixa Xeral de Depósitos a disposición dos propietarios e este Real Decreto, o 5% da renda líquida referida aos 2 anos anteriores, incrementado nun 10%. Daí ven ese depósito de 9.000 pesetas consignado a disposición da familia e, precisamente, di tamén este Real Decreto que o Concello adquire a propiedade e a titularidade do inmoble coa acta de ocupación e o resgardo do depósito. É dicir, os dous elementos xa concurrían no 22 de xullo de 1936. Ese foi o sentido da entrada non tumultuaria, sen ningún destrozo no castelo. Levantar a acta de ocupación, facer un inventario dos bens que desde ese momento pasaban a integrar o patrimonio municipal. O que sucede é que isto produce o 22 de xullo. E, por tanto, detrás do secretario municipal, do señor García Ferreiro, van tamén outras persoas que estaban congregadas en Vimianzo, que viñan do Porto e de outras localidades da comarca, que simplemente o que fixeron foi, na torre do castelo, pois poñer ali bandeiras dos partidos da Frente Popular, pero, como se dixo, sen ningún outro destrozo, sen ningún outro estrago. Os estragos viñeron despois, en 2005, cando a forza, bueno, saltando, non? A forza de disparos, a porta e a pechadura da porta, entraron as forzas da orde, é dicir, a Guardia Civil e os falanxistas que nese momento tomaron conta de Vimianzo e do Concello. O propio Andrés García Ferreiros está tamén no folio 128 da causa, recoñece isto, declara no cárcere da Coruña de 29 de setembro Andrés García Ferreiro, casado, abogado, veciño de Corcubión, habitante de Vimianzo, que foi secretario interino durante 4 meses do Concello, que por virtude do acordo da Comisión Municipal e ante o expediente que se tramitaba de expropiación forzosa das torres de Vimianzo, que se tramitou con intervención do Marqués de Almeiras e da súa irmá, que, como digo, presentaron o correspondente recurso e en todo momento foron notificados dos trámites que se estaban adoptando, foi levar a efecto a ocupación e inventario de todos os mobles, sendo acompañado por unha comisión que cree que da Ponte do Porto, pois por levar 4 meses no Concello non coñecía as persoas daquel Concello, efectuando o seu inventario, que, repite, foi por virtude dun acordo municipal contra o cal interpuxeron un recurso de reposición ao abogado de Corcubión, o señor Lastres, como apoderado de irmán do Marqués de Almeiras, non sendo por certo, por conseguinte, que desistise de ir a Zas, que efectuase un asalto e que o único fin perseguido era cumprir o
o acordo municipal, efectuar o inventario e colocar a bandeira do Concello. A conclusión, eu creo que a conclusión é que nese día culminou, día 22 de xullo, a plena adquisición do castelo por parte do Concello de Vimianzo, que nese día o castelo integrouse no patrimonio municipal como ben de dominio público, por tanto, inalienable, imprescriptible e inembargable. E que, por tanto, o Concello de Vimianzo podería, mesmo hoxe, en virtude desa condición, reclamar, iniciar de oficio, un expediente para a recuperación da posesión dun ben que é dele. A cuestión cal é? Bueno, a conclusión, segundo a declaración de Ramón Martelo de la Maza, nesa causa 1367 do 36, el di que non houve expropiación, senón que simplemente houve un proxecto do Concello que a súa irmá, propietaria do castelo, recorrera mediante o abogado de Cea, Alejandro Lastres, primeiro contra o Concello, despois pola vía contenciosa, e di el, con bastante cinismo, cuyo asunto cree el declarante que ha sido resuelto a favor de su hermano. Non houve resolución ninguna, que foi simplemente el xa xogo revolto, mesturaron as cartas en riba da mesa. Ben, o expediente municipal foi destruído ou extraviado, pero, como digo, hai suficientes indicios para sustentar que a expropiación forzosa foi tramitada de forma regular, con suxeición á normativa vixente, e que tal, e como declararon, entre outros, o secretario municipal ou alcalde, consta nos autos da mencionada causa, a toma, realizada o día 22 de xullo do castelo, constituíu a ocupación dun ben xa expropiado, realizado con todas as formalidades, e, precisamente, esta era a cuestión. Mesmo de acordo coa legalidade franquista, por chamar de algún modo, que non foron máis que unha ruptura absoluta coa orde constitucional republicana, é dubidoso, mesmo podese manter de acordo coa propia legalidade franquista, que a expropiación é plenamente válida, porque o acto de expropiación, o acordo é anterior ao 18 de xullo de 1936. A cuestión é, tería sentido que o Concello de Vimianzo hoxe, frente á Deputación, que é a actual titular do castelo, inicie un procedimento de recuperación da posesión? Seguramente, non sei se ten moito sentido, hai un deputado provincial aquí que acaba de entrar na sala, ademais, non? Eu creo que ten bastante máis sentido a liña que o Concello de Vimianzo segue, non só con relación ao castelo, senón tamén con relación á restitución de outros bens, por exemplo, no caso dos Montes da Milleira de Borrés, que tamén son propiedade dos vecinos, pero que seguramente a liña que está seguindo o Concello de, bueno, pois vamos pola vía práctica, non? A facer que os veciños podan gozar senón da titularidade plena, sí, polo menos, non? Dos beneficios e da posesión destes montes, pois eu creo que precisamente esa é a liña do que se debería facer agora co castelo. Pola vía da colaboración entre a Deputación Provincial e o Concello de Vimianzo, que ese ben estea, poda ser utilizado polo Concello, e na práctica os veciños de Vimianzo podan utilizar plenamente un ben polo que xa pagaron, porque esas 9.000 pesetas non lle foron restituídas ao Concello. O Concello xa pagou polo castelo, xa pagou ese xustiprezo. E hai simplemente algunhas ideas que eu non me resisto xa para rematar a comentar. Saben por que delito foron xulgados en 1936 o alcalde, os membros da corporación e este malfadado secretario municipal de Vimianzo? Polo delito de rebelión. Creo que hai xente agora na cadea tamén por ese delito, non? Seña que no ano 1936 os golpistas acusaban de rebeldes os que defendían a democracia e a legalidade. Eu creo que algún paralelismo se pode facer co que está pasando hoxe. Eu escoito a xente do Partido Popular chamar golpistas e tamén algúns xuíces que podían repasar a Declaración Universal de Dereitos Humanos e a Convención Europea de Dereitos Humanos, acusar de rebeldes a que non fixo máis que defender a democracia.
e defender que a xente poda expresarse e votar libremente. Isto ten que ver co que decía antes, que ás veces temos unha asignatura pendente que vai máis alá da cuestión da memoria histórica tamén no ámbito do dereito, determinados discursos sobre o Estado de Dereito, o principio de legalidade, e hai que aplicar na lei, oye, debían ser depurados de certas adherencias autoritarias que aínda teñen e que veñen de onde ven. E non por casualidade tamén a Constitución española mantivo a continuidade do Poder Judicial, verdade? En un Poder Judicial único para todo o Estado, algo pouco compatible cun Estado que se di descentralizado. Por algo sería, non? Por algo sería. A importancia de que existan empregados públicos comprometidos coa democracia e os servizos e intereses xerais. O señor Lamela, do que agora se falou, pero tamén Andrés García Ferreiro, e o perigosos que son estes empregados e empregadas públicas que realmente actúan con vocación de servizo para precisamente os que se queren lucrar, verdade? Particularmente a costa do de todos. Que o golpe de Estado de 1936 serviu, era o que perseguía, restituir a orde social e económica anterior á Segunda República. Iso vese no caso de Vimianzo, o caso de Vimianzo é unha metáfora, non? De como volveron os antigos propietarios a pesar de que fora expropiado, pero iso pasou no Consulto de Galicia. E que a continuidade xurídica, legal, entre o franquismo e a transición supuso tamén que aqueles que foron restituídos despois do golpe de Estado sigan seus fillos e seus netos sendo agora tamén, verdade, os mesmos. Se vai ver, non? Quen son os propietarios das grandes fortunas, fora de algúns, como Amancio Ortega e tal, que debo chegar despois, pero hai unha continuidade grande, non? Entre, isto está escrito ademais, sobre élites, pois este Santos Castroviejo ten escrito cousas neste sentido, como hai unha continuidade importante entre as elites políticas e económicas do franquismo e algunhas das actuais. Por tanto, eu creo que é oportuno, creo que debe saudarse esta iniciativa do Concello de Vimianzo, que 82 anos despois do golpe de Estado, esa 43, desde a morte de Franco, se restableza a verdade e a xustiza, que se devolva o castelo ao Concello de Vimianzo, que, repito, non se esqueza, se apagou por ele. Eu xa remato e agora virá o máis interesante, como sempre, que é o debate. Moitas grazas. Ya terminamos as exposicións dos ponentes, pero eu non me resisto a mulleres a facer unha apunte. Eu estuve no archivo do Concello de Vimianzo a principios do 1990. Eli xa non ten a falta desos documentos que se constataron agora que faltan. Pero eu encontrei un culpable. Eu encontrei un culpable que era o máis interesado en que esa documentación desaparecese. Ese foi o novo secretario municipal que se incorporou inmediatamente á sublevación, Salvador Blanco Corbacho, que o habían expulsado do Concello por malversacións e por problemas no libro de contabilidade. Si, que se me permite decir unha cousa que se comentou na causa, tamén se acusa dunha malversación de 41.000 euros, que sería seguramente o buraco que fixou este ante os secretarios e ante os corporativos, Andrés García Ferreiro e o alcalde dos corporativos anteriores. Eso se le foi expulsado e ele, no momento de decirle ao alcalde que tiña que marcharse, ele empezou a gritar dicindo que o agredían e que todo iso. Me quiere matar, me quiere matar. Ese era o máis interesado en que esa documentación desaparecese. Pude haber outros interesados tamén. Ahora, como se hai alguna pregunta, ten que ser moi pouco tempo, porque xa pasamos da hora, pero bueno. Bueno,
tanto, argumentación, pois unha conclusión que vai sendo hora que asumamos como tal, porque a xente de Vimianzo sempre se nos falou do asalto ao castelo, non dos irmandiños, sino deste asalto. En realidade, claro, como un asalto por parte dos franquistas, dos falangistas e do teniente da Guardia Civil, o Rodrigo Santos. Un apunte. No acta municipal non sei se de novembro 36 ou de febreiro 37 aparece unha comunicación da audiencia notificando o contencioso presentado por Dolores Martelo. Supoño que en algún sitio, se cadra non, pero debería de existir un expediente judicial ao respecto da expropiación. Isto, lóxicamente, ven a concluir, a argumentar, a reforzar o argumento que antes dixeches. Outra cuestión a la vela que creo que na Costa da Morte lle debemos moito, porque foi o primeiro que empezou a poñernos luz sobre estas cosas que nos contaban ás veces as oscuras nas casas, e que non se podían decir moito. Ben, o Concello de Vimianzo, eu sou alcalde no ano 2011, en xullo, un mes despois, fixemos a primeira homenaxe que se fixo no Concello de Vimianzo, o primeiro que tamén, en fin, va sendo hora, o secretario, que estivera tamén ali presente, a familia, e fora un acto, pois, de logo, moito de xustiza, mas de moita emotividade. O ano pasado, por fin, cambiamos o nome a rúa que levaba o de Benito Blanco Rajoy, que foi outro do réxime de Guante Blanco, pero era, ao fin e ao cabo, o que decía que podía exercer a abogacía que non. Non sei o que pasou con Iglesias Corral, como se integrou tan rapidamente, pero supoño que Benito Blanco Rajoy terá moito que ver, non? E lembrome do primeiro acto de memoria histórica, cando non se chamaba memoria histórica, a raíz do libro de la Mela, no Castelo de Vimianzo, no 96, que estaba, entre outros, Manolo Rivas, Díaz Pardo, e máis o republicano, o señor Lastres. Lembro-me do discurso que nos botou, un discurso unha arenga republicana, citando a Zá e tal, que era unha auténtica vergonza que a rúa principal de Vimianzo levase o nome de Benito Blanco Rajoy e non de José Alborés Ocorras, o alcalde de Vimianzo. Lo lembro perfectamente. Eu, cando fui alcalde, falei co fillo Quintaville. Hai que, para imaginarvos, cando a muller do Cordas toleou, porque fixeron tolear, e rompeu os cristais pola noite, aí van a amenazar, imaginémonos o rapaz pequeno como quedaría. Díxome, eu non quero saber nada deso. Restringín a petición, dixen, mira, ainda só que sexa recordar o alcalde republicano, o alcalde democrático, e ponemos unha placa aquí na túa casa. Non quero saber nada deso, non? E outro día, falando de outras cousas, díxome, bueno, Manolo, ten cuidado, que non che pasa o mismo que lle pasou ao meu pai. O pai é completamente distinta do fillo. Eu falei con el, e un carácter forte. Por iso aguantou 14 anos, como aguantou. Pero unha das cousas que me dixo tamén foi de que a democracia se había cortado mal con eles. Porque o que debíamos ter no momento que a democracia se inaugurou era simbólicamente elegir os hombres, os que quedaron vivos, porque os mortos xa non podían falar. Amigo do Castelo Este, recorda das diferencias.
un caso moito máis forte ainda, que foi tamén un falso asalto ao Pozo do Piñeiro, na propia San Xoán do Piñeiro, concello de Erres, donde cando un grupo de frente populistas comandados por o alcalde de Lugardos e outro comandados por o alcalde de Erres, con 7 carabineros e un montón de soldados e mariñeros de uniforme apoiando a República, foron ali requesar armas e recibiron a tiros. Ali se refuxiaron toda a extrema dereita de un lugar que seguramente coñecen por unha serie televisiva, unha localidade moi bonita chamada Redes, donde había un potente grupo de falanxistas. E aí no Pazo do Piñeiro, propiedade da familia Otero de Castro Figueroa e tiro porque me toca, pois se refuxiaron, eses aí, según armados, moi potentemente armados para a época, carabinas, pistolas e tal, chegan aos populistas, dixenlles que entregan as armas e dicen que non, e entonces reconocido no Consello de Guerra, que quede claro, un dos Otero de Castro Figueroa dispara a un carabinero que o mata, tiro na cabeza, os carabineros disparan e matan a un crego de ultramontana que estaba ali refuxiado e cando están escapando por la parte de atrás alumnos que pasan que están no Pazo, matan a un fillo propietario do Pazo. O día 24, eso foi o día 21, o 24, o teniente da Guardia Civil Maximiliano Lasén levanta acta de como estaba o Pazo. E un grupo, dous oficiales, un de artillería e outro de inxenieros, levanta un plano dos impactos das balas, desde o exterior, marcadas en carnal. Poden velo nun libro que citei antes, Amanda García e os seus arredores, o plano e demais. E dice, o teniente da Guardia Civil, que non houve ningún destrozo excepto os propios na entrada tumultuaria e que o saqueo se limitara a que roubaran un xabón, unhas botellas de viño e un dicionario da lengua española.